La ciudad de Santiago, si nos fijamos, está llena de disparates, que en su momento lo fueron, ¿no? Y que luego fueron asumidos, ¿no? A Cidade da Cultura responde a unha decisión que non se sabe quen tomou. Desde logo, para tomar esa decisión non se tivo en conta a ninguén. Desde logo non a cidadanía, nin ao tecido cultural, nin a expertos. Foi pensada e xestada a amarse por unha parte do planeamento urbano de Compostela, a amarse da propia cidade e tamén a amarse do sistema cultural non só compostelán, senón galego. Non? Pode chegar a converterse únicamente na cultura da admiración arquitectónica. Hay que quitarle importancia arquitectónica, porque aquí estamos hablando de un lugar que tiene que ser usado. Non vexo a Cidade da Cultura como un reclamo, como un escaparate neste sentido. Os ciclos dos eventos culturais en Santiago, refírome ao Ano Santo, pois fan que agora non teñamos outro Ano Santo hasta o 2021, 11 anos. Por tanto, creo que pode sustituir a Cidade da Cultura ese baleiro no turismo. É un proxecto ideal para que reconducir unha gran parte dos visitantes masivos que veñen a visitar a catedral e que teñan outro referente de contemporaneidade, que se esa, digamos, un complemento ideal o aspecto, pues, si queres, religioso. Las técnicas de recuperación urbana basadas en la inserción de un gran elemento de gran atracción, ¿no? En lo que se llama la competencia de las ciudades por ser visibles en el mundo, ¿no? Porque de eso depende la economía y depende, pues, digamos, su subsistencia, ¿no? Entonces, esas técnicas normalmente se han utilizado con ánimo de regenerar tejidos urbanos, ¿no? Y entonces el Guggenheim aparece en la ría en un proyecto de gran amplitud, también muy importante, de recuperación tras una reconversión industrial muy poderosa, ¿no? A mí me parece que en el caso de Santiago no es así. A mí me parece que es al revés. Es la ciudad de Santiago, la ciudad histórica de Santiago, la que puede garantizar el éxito de la ciudad de la cultura. Tamén entendo que eu non me movo 10 metros e menos varios kilómetros con unha certa incomodidade e con pouca información para ver o mesmo que podo ver no centro da cidade. A Cidade da Cultura, cando foi pensada, evidentemente non foi pensada solamente en relación con Santiago, foi pensada en relación con Galicia. Das distintas alternativas que se barallaron, outra estaba en San Marcos, outra ubicación posible, a do Gallás era a que ofrecía mellores posibilidades. Surge, digamos, al margen incluso del proyecto urbano, ¿no? Surge una situación de conflicto porque el proyecto urbano de Compostela realmente está orientado hacia el oeste, ¿no? Y esta parte, más allá del periférico, tenía valor medioambiental, pero no estaba prevista, digamos, esa conexión, ese remonte, digamos, al Gallás, ¿no? A distancia que separa a Cidade da Cultura da Catedral de Santiago, da Plaza do Obradoiro, pois é pouco máis dun kilómetro. Nós que estamos enfrente, que a nosas velliñas e velliños ian merendar, para ir ali temos que dar unha volta enorme, non? Este tipo de elementos que son, pues, entendidos como barreiras moitas veces tanto porque non existe un medio físico de chegar a outro lado como tamén de que non hai do outro lado desa barreira unha atracción que faga que se supere. Calquera solución que pase porque a xente que vive no centro vaya en coche é inasumible por nós, non? Eu creo que hai tres elementos fundamentais para convertir o Gaiás nun espacio cidadán máis de Santiago. En primeiro lugar, son, digamos, o atractivo dos accesos, a accesibilidade peonil en bicicleta, principalmente, pero tamén cun transporte público cunha frecuencia suficiente. Non pode ser un añadido, ten que ser algo que está dentro. Entón, eso pasa por desde o proxecto cultural que ten que atender ao que nos gustaría, ao que nos precisara, ser como unha ventana a noso mundo, non? Ata o que é un gancho urbanístico. Ten que integrarse na memoria da cidade e ten que integrarse, eu diría que no entramado urbano da cidade. Evidentemente, eu creo que o que temos que facer desto é un novo Obradoiro. Nos deberíamos de ter agora a oportunidade de apropiarnos
do significado, da identidade e do significado simbólico que ten a cidade da cultura. En segundo lugar, que haxa unha actividade cultural constante dentro dos recintos, dos edificios, pero tamén fora, certos días da semana, que sirvan de recreo á cidadanía e, polo tanto, funcionen como un reclamo. Nos vivimos nun barrio que é patrimonial, encontramos que dúas veces son patrimonio da humanidade, por ser da cidade, por ser do camiño, e entendemos que hai moito que facer aí. O sea, hai que tomar conciencia dese pasado para protexelo, pero tamén para construir o futuro do barrio sobre ese pasado que nos temos. O sea, sería unha ferramenta maravillosa para poder ir, facer actividades, ou que os nenos vayan, que os colexios vayan, fortalecer esa parte que nos vemos que está un pouco abandonada na política cultural da cidade, non? Como esos elementos constituyen ou non un sistema de espazos aprehensibles pola xente. Non? Os espazos permiten o seu uso e incluso esas configuracións tan chamativas físicas de que os pavimentos da praza sofren unha elevación, aparece unha escalinata, o pavimento se levanta contra un edificio como unha onda, van dando espazos nos que sentarse, nos que formar un corro, nos que coller vista. Hai un proxecto, na miña opinión, moi interesante, que é a transformación da Braña de Sar nun grande parque periurbano, non? Que poña en valor todos os elementos naturais e tamén os elementos culturais que hai alrededor do río Sar. El espacio que hay entre la ciudad de la cultura y la ciudad construida es un espacio de gran valor medioambiental. Yo diría también que es un espacio de gran valor cultural. Lo que nos encontramos en las Brañas del Sar es un espacio ciertamente marginado hoy en día, porque, como digo, el periférico planteaba un límite, ¿no? Y no se pensaba más allá, pero es un espacio que esa marginación ha permitido su conservación. E, en terceiro lugar, na medida en que o Gaiás traballe tamén co tecido sociocultural galego intensamente, aglutinando, digamos, as enerxías creativas que haxa no territorio, no desenvolvemento de proxectos que até o de agora non se puxeron en marcha. Si logramos que o Gaiás sexa ese espacio de encontro de todos os tecidos e sectores culturais de Galicia e un articulador de todos eles, estaremos atraendo a públicos que son tamén creativos, que son exixentes como públicos, pero que tamén cooperan no desenvolvemento das actividades, e se aí incluímos as entidades culturais de Santiago, pois tamén é unha oportunidade para que se vayan apropiando dese espacio. Non? Tanto, hai unha incógnita que é que vai facer ou que van facer os actuais xestores coa cidade da cultura. Non tería por que supoñer unha absorción de recursos destinados, en principio, a outras áreas do sistema cultural galego, pero isto exixe tamén unha política de xestión e unha xestión no sentido máis estricto que sea moi responsable e que non despilfarre e que sea, sobre todo, moi profesionalizada. Hai o risco que no canto de establecer sinerxias coa auténtica cidade da cultura que foi sempre, que continúa a ser Santiago de Compostela, poda mesmo establecer unha concorrencia coa cidade real. Corremos o risco de que se faga unha programación ou que se faga unha planificación programática de cultura nunha clave elitista. É un dos lugares en que a cultura se pode xugar na súa acepción global e non reducida a unha parte. Non é só cultura antropolóxica, non é só industrias culturais, o sea, non é só obxectos fabricados a través de procedementos industriais, non é só fondos documentais, bibliográficos, hemerográficos, non é só, non son estas partes que habitualmente, operativas, que obviamente é como nos relacionamos habitualmente coa cultura. É xugala como algo que incorpora todo isto, pero que incorpora en relación á sociedade na que está e en relación ás tendencias emerxentes na cultura contemporánea. Que os creadores, cando dialogan, fan que surdan cousas novas, fan que se conciban outros modelos de abordaxe cultural que ao mellor están sin explorar. Entonces,
deixemos a Cidade da Cultura que sexa tamén que teña a concepción de laboratorio. Eu creo que sería unha oportunidade perfecta para internacionalizar a cultura galega en dous sentidos. Un é que nos escenarios galegos apenas chegan propostas importantes da escena internacional, non coñecemos de primeira man as producións culturais, as producións escénicas que se están dando nin siquiera no resto de España, nin por suposto no resto de Europa e menos no resto do mundo. Creo que podría ser unha oportunidade e ao mesmo tempo poñer en contacto os creadores internacionais de maior interese cos creadores galegos que estamos aquí, provocar ese diálogo, ese intercambio e, ao mesmo tempo, provocar unha circulación de sentido inverso, é dicir, que aquelas producións escénicas galegas que cheguen a unha calidade determinada que tamén podan ter acceso aos circuitos internacionais que agora mesmo non temos ningún tipo de acceso. Para min sería convertirlo nun laboratorio de comunicación, precisamente, de producir pequenas experiencias e de comunicalas a outros, que isto é o sentido da comunicación, é un sentido da relación. Creo que a Cidade da Cultura debe ser un espacio moi interesante para todos os que vivimos en Santiago, basicamente porque ganamos un espazo público. Entón, o primeiro deber que temos é non permitir que se privatice ou que se acote a súa accesibilidade aos que vivimos aquí. En un espacio público nuevo, y los espacios públicos nuevos tienen una gran dificultad en insertarse en la vida cotidiana de la ciudad, ¿no? ¿Por qué? Porque el espacio público normalmente no se crea solo con la arquitectura o con las formas, se crea con el uso, ¿no? Y el paso del tiempo lo enriquece, porque los ciudadanos se apropian de él. Como as sociedades do século XXI poden disfrutar, poden gozar, poden apropiarse dun espazo público que non cumpla os requisitos dos espazos públicos que coñecemos ata agora.